O BNG vén de denunciar a escalada de abusos bancarios e unha nova fase de peches de oficinas que non soamente afecta xa ao rural, senón tamén á cidade. Estamos preocupadas polo que está acontecendo, só por poñer algún exemplo en riba da mesa, no que atinxe a Ourense. Estamos vendo como agora, coa execución do ERE do Santander e tamén aproveitando a pandemia, no lugar de abrírense novas oficinas, pois vimos como, por exemplo, no segundo barrio máis poboado de Ourense, no barrio do Couto, pecharon as dúas oficinas que había desta entidade e a veciñanza do Couto ten que desplazarse ao centro de Ourense, non? Por iso, pídenlle á Xunta e ao Concello de Ourense que non miren cara a outro lado e que se impliquen. Esta situación, desde logo, entendemos que non é de recibo, son oficinas rentables e, sobre todo, son oficinas que prestan un servizo, da mesma maneira pois que cada veciño ou veciña de Ourense está obrigado a ter unha conta bancaria para desenvolver as súas funcións vitais, pois desde logo lóxico é que a atención se manteña presencial, non? Estamos vendo tamén como nos últimos meses hai un pacto que contradí todas as regulacións de competencia, polo cal pois as entidades están, por exemplo, facendo cuestións como restrinxir o horario de caixa.